parroquias. Paco, está claro, sobran palabras. Cando cheguei á festa encontreime con dúas señoras por aí que viñan por aí todas guapísimas, elas ademais moi parlanchinas, quixeron ligar con nós, cos xente da orquesta Impacto. Ao final casi o consiguen, verdad, César? Casi o consiguen. Bueno, pois, decíame aí que se acordan de fai anos, as festas, fai 30, 40 anos, que bonito era que se saltaba, que se bailaba con un acordeón ou unha gaita. E que verdade é, dicíamos tamén miña abuela, entonces para esa xente que recordáis a cerrar os ollos se queredes ou con eles abertos, pero pasarvos a 30, 40 anos atrás unha muñeira de acordeón ou que o queira bailar como daquelas épocas, que o baile libremente. Pa vos con moitísimo cariño, negra. Suénase, va.